Boas tardes a todas e a todos. Benvidos a esta terceira conferencia do ciclo Próximos do ano 23. En primeiro lugar, quero agradecervos a todos e a todas o apoio que nos destes á nova xunta directiva daqui da Delegación de Santiago e tamén agradecer a Luis Gil, a Abraham Castro e a José Valladares pola inestimable axuda nesta organización dos ciclos próximos. E, tamén agradecer aos nosos patrocinadores, Rodiñas, Cortizo, Finsa e Iguzzini por apoiar esta actividade. E, sen máis preámbulo, dou paso a Luis Gil, que presentará os nosos ponentes Ana Amado e Andrés Patiño. Grazas. Andrés e Ana responden perfectamente ao que desexamos en Próximos, non? Que ten que ver con esa cercanía en apariencia ao que normalmente a xente trata por arquitectura, que a edilicia, e que a nos parece un erro casi de concepto. Esa proximidade a ese tipo de arquitectura parece que fai que outros temas de arquitectura anden nas márxenes, non? Pero nada de marxinal neste caso, nin noutros moitos que propoñemos en Próximos, sino de centralidade, non? A arquitectura está feita de edilicia, pero de outros moitos campos, como é neste caso o da comunicación, investigación e da fotografía. Vou a ler directamente unha biografía de Ana e de Andrés e despois, ao final, haberá unha serie de un pequeno debate sobre algunhas cuestións que temos falado estes días, un pouco críticas sobre o mundo da fotografía. Ana Amado é arquitecta pola Escola de Coruña, é fotógrafa e artista visual. No 2013 estivo en Estados Unidos sendo asistente de Mark Stegmed. Na súa obra recente, Prima fotografía con contido social que sirve de arquitectura como marco contextual, isto o veremos dunha maneira clara. Realmente non é a arquitectura a que sirve de escena, de marco para os seus habitantes, sino que realmente os habitantes e os obxetos que ela retrata e nos seus proxectos, en concreto hoxe, acompañado de Andrés, é a centralidade e o soporte da arquitectura, máis ben ao contrario. Despois falaremos sobre iso. Seu traballo ten sido premiado, exposto nacional e internacionalmente na Bienal de Venecia no 2016, no 2018, no Copenhague Photo Festival, no Photo London, no Sony World Photography Awards, nos premios da Fundación Enaire, na 14 Bienal Española de Arquitectura e Urbanismo, en Foto España, no 17, no 20, no 22, no Royal Academy of Arts de Londres, no International Festival M3, no Museo Picasso, no Museo ICO de Madrid, nos premios COAG, entre outros moitos. Andrés Patiño, tamén arquitecto pola Escola de Arquitectura da Coruña, fundador do estudio AJ Arquitectos. A súa obra se interesa en aspectos tanto constructivos como de investigación e ten desarrollado traballos profesionais relacionados coa arquitectura industrial, a rehabilitación e a vivenda, con traballos recentes en curso que pretenden establecer vínculos e relacións entre a fotografía e a arquitectura. Seu traballo ten formado parte da Bienal de Venecia no 2018, do Congreso do Comomo, e ten sido exposta a súa obra en Foto España 2017, sendo ademais seleccionado nas convocatorias dos 17 premios COAG, entre outros. E hoxe nos van a presentar un proxecto que xa todos conocedes, tremendamente valorado, que ten un punto de vista moi de agradecer, que é o divulgativo, o cual implica que transmite un amateurismo no sentido de amar un traballo e non tanto un traballo académico, non? Como eles tamén nos transmitirán. Este libro, Habitar o Auga, recolle a investigación que ambos iniciaron no 2016 sobre o programa de colonización do INC. Ten sido publicado polo Ministerio de Agricultura e editado por Turner no 2020, alcanzando a súa segunda edición no 2022.
O proxecto formou parte dos contidos do Pabellón Español da Bienal de Arquitectura de Venecia 2018, do 5º Congreso Internacional on the Surface Photography on Architecture do MAT en Lisboa 2019 e do 10º Congreso do Docomomo Ibérico no 2018. Foi finalista no concurso ao mellor libro de fotografía do ano de Foto España 2020 e mención de honor nos premios COAN 21 e gañador dos 19 premios COAC 21 e do Premio FAT de Pensamento e Crítica 2021 tamén. Seleccionado na 12 Bienal Iberoamericana de Arquitectura e Urbanismo, será obxecto da primeira exposición que despois nos contarán sobre o programa de colonización no Museo ICO de Madrid no próximo ano 2024. Sen máis, vos deixo con Ana e con Andrés. Boas tardes. Moitísimas gracias, Luís. Menuda presentación. Un se queda así como... Tamén queremos dar o noso agradecimento ao Colexio de Arquitectos, aos nosos compañeiros, a Delegación de Santiago, os organizadores desta serie de charlas do ciclo Próximos. Para nós é unha honra estar aquí con todos vós nesta tarde de chuvia. Desde logo tamén os patrocinadores e o propio Museo do Pobo Galego, que, como digo, para nós é moi especial estar aquí e poder presentar o noso traballo en Santiago, na nosa terra e de cara aos nosos compañeiros, non só aos nosos compañeiros arquitectos, senón ao resto de xente que está aquí con nós. De verdad, moitísimas gracias por acompañarnos. Imos falarvos, esperamos, de unha forma o máis amena posible da nosa investigación que fructificou neste libro en Habitar el Agua. E antes de pasar ao noso traballo fotográfico en sí, queremos falarvos un pouco brevemente do que significou o programa de colonización que se desenrolou durante o franquismo. Así que, sin máis, vamos a empezar a contarvos un pouco de que vai todo isto. Boas tardes a todos. Súmome aos agradecimentos que acaba de decir Ana. Sin máis dilación, pasamos un pouco a presentarvos o noso traballo. O proxecto, que naceu sin ningún tipo de pretensión, iniciámolo no ano 2016. 2016, perdón. Entón, pois, empezamos a percorrer algúns povos de colonización que son, pola súa zona, moi senlleiros, como Esquivel ou Vegaviana, que seguramente son os que nos sonan a todos. Pero empezamos no noso tempo libre pois un pouco a percorrer algún máis. Unha vez que tiñamos xa, digamos, fotografías, algunha investigación feita, pois vimos que tiñamos un proxecto nas mans que inconscientemente fomos enebrando, non? Entre os dous. Con moitos viaxes no noso tempo libre, con autoproducción, por suposto, sin ninguna pretensión, como decía antes, sobre todo de carácter académico, non? Con todos os nosos respetos. Non procedemos deste ámbito e non queríamos facer pois nada que tivese que ver con isto. Entón, pois, co paso do tempo e das conversas e das viaxes, pois que conseguimos falar con un responsable do Ministerio de Agricultura, que é o garante do fondo do INC. Sí, seguimos contando despois. Vamos a falar da labor do Instituto. O Instituto Nacional de Colonización créase no ano 39, recén rematada a Guerra Civil en outubro, en unha data moi temprana. E a súa labor no Estado podémola ver un pouco resumida neste pequeno plano, onde vemos todos os pueblos de colonización que se fixeron vinculados ou vencellados ás cuencas hidrográficas. Alrededor de 300. Sobre 300 e pico. O Instituto nace, como decimos, non é un invento de Franco, por así decirlo, é unha cousa que sempre tivemos un pouco de cuidado en determinar, porque algunha xente pois pretende levar sempre isto á
ao seu muiño, non? Entón, pois, bueno, hai digamos, uns estudios anteriores que proveñen do regeneracionismo español do século XIX, tamén da actitud da Segunda República, onde pois, se intenta unha reforma agraria que finalmente non frutifica polas circunstancias que despois pois, traerían consigo a Guerra Civil. Non? A reforma que pretende Franco é unha reforma moito menos digamos, adicada aos agricultores e, digamos, que o programa queda finalmente demasiado vencellado á imaxe de Franco e do franquismo. De feito, moitas veces pois, se vincula os colonos como adeptos ao franquismo de xeito un tanto insusto, non? Según acabamos de ver. Aquí vemos imaxes dos noticieiros, do Nodo, das distintas revistas da época na que se aparecen pois, os colonos e os títulos de propiedade que emite Franco e os gobernos o Ministerio de Agricultura. Estas son imaxes dos nenos, das escolas, vinculadas sempre ao Estado Nacional Católico que se pretendía pois, levar hasta as súas últimas consecuencias aos pueblos, non? Ao ámbito rural. Como decíamos, a política hidráulica que se viña estudiando desde o século XIX en España nace pola necesidade da construción de regadíos, sobre todo en zonas que necesitaban para o seu desenrolo pois, este tipo de actuación agrícola. Non se tiña, entón, pois, a capacidade económica para executar estas infraestructuras, pero sí que se estudiaron desde as cuencas hidrográficas pois, como establecer este tipo de operacións. Entón, estamos pasando un poquinho demais, un pouco rápido. Entón, pois, as políticas hidráulicas, evidentemente, necesitan da construción de embalses, de presas e de grandes infraestructuras para derivar despois, a través de canales e canalizacións de riego, as casas e as terras de cultivo, pois, o recurso hídrico que é o máis importante, non? Entón, pois, durante a República, pois, establecense xa os primeiros concursos para facer os novos pueblos de colonización. Non? Hai un concurso moi relevante que é o de Guadalmellato, no que se presenta pois, arquitectos novos, moi novos nese momento, que é do ano 32, 34, creo recordar. E que foi un pouco o que se utilizou despois para os digamos, concursos ou os encargos do Instituto Nacional de Colonización. Unha cousa, hai que decir tamén que o motivo polo que se construíron estes 300 povos era para acoller a agricultores, porque obviamente se estaban creando unhas grandes extensións novas de regadío onde antes había terreno improductivo ou de secano e se necesitaba man de obra. Por eso se construíron estes povos. O sea, primeiro veu a toda esta política hidráulica para poder levar a auga a canalizala nas principais concas hidrográficas, poder levala a estas novas terras de regadío e vinculada a estas terras pois aparecían os povos novos. O noso traballo que pretende tamén é non só estudiar os pueblos de colonización como elementos de indiscutible valor arquitectónico e urbanístico, sino vencellalos a todas estas actuacións que son actuacións de carácter territorial, que supuxeron unha transformación da paisaxe claramente a nivel do Estado. Non? Aquí podemos ver, por exemplo, os silos de Terrachá en Lugo. Si observades ao final, pódense ver as antenas de comunicación que aínda que España foi un país neutral, entre comillas, na Guerra Mundial, pois permitiulle Franco a Hitler pois instalar, non? Que foi a orixe do aeródromo de Rozas en Lugo
E estas antenas continuaron servindo despois hasta os anos 60 ao Exército do Aire Español e finalmente pois o huracán Klaus derribounas no ano 2004, quero recordar, non? Foi unha pena porque realmente pois poderían ser un elemento pois claramente de interese na zona. E aquí vemos os hilos que parecen directamente caídos do espacio, non? Que foi o primeiro que se fixo antes de facer as vivendas, non? Neste caso, vivendas que non aparecen agrupadas como no resto do panorama do Estado, sino que aparecen pois dispersas nun exercicio que claramente pois indica que os que fixeron esta transformación da paisaxe en Galicia pois tiveron en conta pois a estrutura tradicional do rural galego. Este é o centro de Matodoso, que recén inaugurado, por así decirlo, no que vemos pois os elementos que configuran o centro cívico. De feito, a actuación colonizadora en Galicia non debería ser calificada como un pueblo de colonización, sino como centros cívicos, non? Matodoso, Arneiro, Veiga do Pumar e Espiñeira, que nin tan siquera. Vemos as imaxes das vivendas que están xa espalladas polo territorio, pero sin agruparse, non? Estas son as vivendas que diseñou Sota no ano 56, que posteriormente serían abandonadas en favor de outros esquemas máis convencionais. Este esquema de distribución no territorio ten moitísimo que ver co precedente italiano que vos contaremos logo, ao final, porque tamén visitamos Italia para, bueno, que dentro da nosa investigación pois tivera a máxima contextualización internacional, pero quedarvos un pouco con esta imaxe de as casas soltas e logo un centro cívico, non? Ese é o esquema que ocurriu tamén en Italia e que, como decía Andrés, no resto de España non se deu, solamente aquí en Terra Chá. Aquí temos, por exemplo, unha imaxe de Esquivel, non? O primeiro, o proxecto do ano 53 de Alejandro de la Sota, e que é justamente o proxecto co que abre a súa obra completa, non? O libro, que é un proxecto sotiano tamén, non? É un proxecto... Foi para atrás. Sí, dade un pouco para atrás, un proxecto que, digamos que en contraposición do que acabamos de falar, pois fai unha reflexión sobre o pueblo con ese carácter máis andaluz, máis do sur, non? Agrupando as vivendas e facendo unha delimitación moi clara entre os recorridos para os habitantes, os colonos, e os recorridos de carros e de animais, seguindo os criterios higienistas pois tradicionalmente empleados na arquitectura moderna. Neste punto, pois, sería importante tamén indicar que aínda que a situación en España era dun gran illamento, pois os arquitectos moi novos, entón, que fixeron estes proxectos, aquí temos outro exemplo, isto é Mirar Río, en Jaén, un proxecto de José Luis Fernández del Amo, onde vemos como estructura todas as vivendas nunha gran cortijada, non? Cunha espina no medio, que sería pois o elemento do centro cívico. E vencellando ambas situacións para crear, na medida do posible, ese pobo. Pero un pobo cun diseño pois bastante diferente ao que é convencional. Non todos os pobos de colonización, como decía antes, teñen un valor tan xenuíno ou tan grande como estes que vamos a mostrar. Nos 300 e pico hai pueblos bastante convencionais, pueblos historicistas, pueblos máis vencellados á retórica, digamos, do momento na arquitectura oficial, pero moitos destes pueblos teñen esa ruptura, esa diferenciación. Este Villalba de Calatrava, outro pueblo sensacional de Fernández del Amo, vinculada sobre todo a este tipo de arquitectos, non? Arquitectos que facían as súas primeiras armas neste momento, velaban as súas primeiras armas, e que desde a Dirección Xeral de Arquitectura do Instituto, que sempre estivo nas mans de José Tamés, pois se motivaba moito este tipo de experimentación. Este, por exemplo, é el Priorato, un pueblo de Antonio Fernández Alba, en Sevilla, que tamén tivo pois moito interés no seu momento. Continuamos un poquinho para dar un pouco unha imaxe en xeral da estructura do Instituto, onde vemos como
as actuacións pois tiñan moito que ver cos lugares onde se atopaban, non? Temos estes pueblos blancos enjalbegados do sur, con estas iglesias, pero temos tamén pueblos do norte, non? Tanto en Galicia como en Aragón, nas Castillas, pois aparecen arquitecturas moi vencelladas ás arquitecturas vernáculas locais, cos sistemas constructivos ou co estudio claramente da arquitectura tradicional que facían estes arquitectos, precisamente porque a escasez de medios, como podedes entender, era enorme nesa época, non? O país vivía nun estado autárquico, é dicir, que non había posibilidade de importar materias primas, entón, pois, había que tirar co que houvese. Había ben pouco. Até o ano 59, onde se produce o plan de estabilización, xa aparecen os acordos con Estados Unidos, en donde xa os medios empezan a variar, pois había que facer da necesidade de virtude, como decía o clásico. Aquí vemos tamén a importancia da inclusión da arte moderna, do arte abstracto, por parte de artistas que posteriormente crearían o Grupo El Paso. Este é un Vía Crucis na iglesia de Villalba de Calatrava de Pablo Serrano, unha obra realmente maravillosa, feita, pois, como vedes, con poucos medios. E aquí chegamos a Kindel. Non sei se vos sona Joaquín del Palacio Kindel. Kindel é o pseudónimo deste magnífico fotógrafo, non? E Joaquín del Palacio, como antes comenzou a comentar Andrés, cando falaba de como arrancou o noso traballo, pois o noso traballo arrancou gracias a este home, non? A Kindel. As fotografías de Kindel, en concreto a esta fotografía. Esta a fotografía máis icónica, a fotografía de arquitectura máis icónica do século pasado en España, eu me atrevería a decir, polo menos das décadas dos 50, 60, 70, eses iconos que se crearon en torno ás arquitecturas daqueles anos, pois Joaquín del Palacio Kindel foi, digamos, o encargado de crear algunha desas fotografías tan icónicas. Non foi o único, hai outros exemplos de grandísimos fotógrafos españois desas décadas, pero a nós o recordo destas fotografías, sobre todo as que fixo en Vegaviana, e que estudiamos vagamente na carreira, porque sí que seguramente que moitos de vos recordades estudiar algúns pueblos de colonización, en concreto, pois, algúns de Fernández del Amo ou de Alejandro de la Sota. Pois este recordo destas fotografías nos fixo querer volver. E querer volver cos nosos ollos e cos nosas lentes fotográficas como evolucionaran estes lugares que xa tiñan uns 70 anos, nalgúns casos, non? Os imos mostrar algunhas destas fotografías que son a maior parte dos anos 50 e 60. Sobre todo, Kindel fixo un binomio especialmente exitoso con José Luis Fernández del Amo. Aquí vedes algunhas imaxes que pertencen aos pueblos diseñados por él, por Fernández del Amo, e o propio arquitecto decía que ninguén como Kindel soubera interpretar a súa obra, non? Como vedes, teñen unha plasticidade increíble, non? Tanto a arquitectura a que se refire como as propias fotografías en sí. Me quedo sin palabras cando vexo estas fotos de Kindel, non? Son espectaculares, ademais son de unha modernidade apabullante, non? O curioso que tanto na primeira que vimos, a lavandeira de Vegaviana, como esta que está tomada tamén no Realengo, hai este punto de introducción da figura humana que fai como o contraste entre a actualidade daquel momento, non? Onde se ven esas mulleres vestidas tapando a cabeza ou con esas roupas, lavando no río ou lavando na acequia, non? E a modernidade absoluta do fondo, non? Dese fondo escénico da arquitectura. Tamén estaría ben indicar que esta reflexión sobre a arquitectura popular, sobre
a mesma construción e a filosofía que se emprega para construir estes pueblos estaba tamén no contexto internacional da discusión do momento no movimento moderno, que é a segunda oleada, nos congresos de arquitectura internacionais de arquitectura moderna. Estes arquitectos estaban dentro das súas limitacións un pouco ao tanto tamén destas discusións, non? Sobre todo polo papel da arquitectura tradicional e a arquitectura vernácula, non? Como podemos ver aquí, aínda que nos parezcan exemplos de arquitectura tradicional, estas son vivendas modernas executadas con planos e por suposto, con proxectos rigurosos e feitas con ese carácter e con esa pretensión. Esta é unha fotografía moi importante para nós. Esta foi tomada no ano, creemos, que sobre o 59, quizáis, porque a construción de Vegaviana, como nos comentaron os colonos, que iso é o que máis importante para nós, ao final, foi o contacto cos colonos. E como estivemos ano pasado vivindo ali 5 semanas nunha destas casas, nunha das que están cerquiña destas, pois nos contaron moitas cousas, non? E eles nos contaban que o pueblo se comenzou no 53 ou por aí, e normalmente pois chegaban e estaban uns 2 anos ou así vivindo en barracones. Moitos deles axudaban na construción do pueblo, neste caso foi así, e calculamos que esta foto probablemente estaría tirada sobre o 58 ou 59, supoñemos, unha cousa así, non? E aquí tamén vedes ese primer plano das vacas e do agricultor e o fondo escénico tan moderno, non? E esta foi a nosa, tomada no 2016. O proxecto, hai cambios, obviamente, de todo tipo, non? Encuentre los 7 errores, non? Hai cambios por exemplo, nas chimeneas, obviamente no ollo do fotógrafo e fotógrafa neste caso, pero esta foi tomada no 2016, que foi cando empezamos o noso proxecto. Por iso nos gusta sempre mostrar estas dúas, porque foron máis ou menos 70 anos despois, e isto foi o comezo do noso traballo. Comezamos no 2016 inspirados por Kindle, sen ningún tipo de pretensión máis que curiosidade de ir ver o que pasara ali, como evolucionarán estes sitios. Comenzamos o primeiro viaxe, o fixemos a Esquivel, Sevilla, que é un pueblo diseñado por Sota, como decía antes Andrés. Aquí, isto é unha selección do making of, que, obviamente, desde tantos anos viaxando por aí, collendo a carreteira, colle o coche, tira e con unha preparación previa, obviamente, de cada viaxe, pois dá para moito, non? Para moita anécdota e moita fotografía, moita gastronomía descubierta, moito sitio que probablemente non teríamos ido nunca se non fora por este traballo, e moito encontro, moito encontro coa xente, sobre todo, porque sempre decimos que nos comezamos o traballo buscando arquitectura, pero nos encontramos coa xente, e realmente este primeiro encontro que tivemos en Esquivel, cos colonos, normalmente sempre íbamos ou intentábamos facer un primer contacto en domingo, porque en domingo a xente iba a misa e aí coñeces a moita xente. Te presentas, íbamos ao principio con moita timidez, porque iban a decir, pero vos quen sodes, non? E a verdade é que unha das cousas que máis nos fascinou da forma de ser dos colonos é a súa apertura. Creemos que o feito de ter que empezar unha vida de novo, partindo de cero, nunha arquitectura que ademais parecía casi un lienzo en blanco tamén, incluso a arquitectura favorecía este escribir unha nova historia partindo de cero, non? Pois creemos que iso foi determinante na súa forma de ser, porque en todas partes nos encontramos con xente moi aberta que nos deixaba entrar nas súas casas, nos mostraba as súas fotografías, o álbum familiar, nos contaba de todo, e acabábamos de coñecelos 5 minutos antes, non? Entonces, eso foi unha cuestión que nos fascinou e que nos enganchou, e desde o primeiro momento en Esquivel xa nos sentimos irremediablemente perdidos e obligados casi a continuar o proxecto, porque vimos que eran historias que necesitaban ser contadas, porque comentaba antes Andrés que o noso proxecto, e comentaba tamén Luís, que o noso proxecto non é académico.
Nós non chegamos aí. Xa hai moitísimos estudios académicos fabulosos que nós temos estudiado para digamos, informarnos e empaparnos de todo isto antes de comenzar, e durante, e despois, pero o noso afán é divulgador, porque o que vimos é que as voces dos colonos non foron escoitadas. De feito, ao final da charla os imos poñer un corto, breve, moi breve, onde podedes escoitar as voces deles. E nos sentimos un pouco obligados a rematar o proxecto, ou polo menos a continualo, gracias ao contacto cos colonos. E creemos que o máis importante son eles, dentro de todo este programa. Ahora sí que os imos poñer unhas bastantes fotos nosas, pero os imos ir rapidito para que non vos aburrades demasiado. Xa así son fotos nosas do noso traballo e empezando pois desde a orixe, que foi como se educa esta auga, porque ao final parece auga pois domesticada de alguna maneira, desde a construción dos embalses que sí que están moito máis no imaginario colectivo, máis cos pueblos. Na fotografía anterior vemos un pueblo, este non é un pueblo de colonización, é un pueblo que se fixo para os traballadores que construíron esta presa. Na provincia de Cádiz fixose o primeiro pueblo de colonización no ano 42 e fixose o último no ano 71, 73, que xa as competencias do INC foron a Oirida e posteriormente xa foron na democracia pois trasladadas e asumidas polas comunidades autónomas. Aquí está esta presa, o pueblo dos Hurones. Isto é o Parque dos Alcornocales. E todo este sistema maravilloso e fascinante, eu confeso que me convertín en friki absoluta do mundo da canalización, teño que recoñecelo, porque hasta que non te fixas, non te das conta da cantidade increíble de canalizaciones que hai por todo o territorio peninsular. Están por todas partes. A pouco que te fixes, desde logo, carón as principais vías de comunicación, están en todas partes e logo, cando tomas carreteras secundarias, aparecen máis, E a maior parte son desta época, para levar a auga desde os pantanos, logo en canales moito máis grandes, hasta as últimas derivacións que eran estas canalizacións que chegaban ás parcelas, Iso tamén é moi importante o que comentabas, porque as carreteras secundarias son precisamente as nas que están os pueblos de colonización. Carreteras secundarias é o título do libro de Alfonso Armada, que precisamente nos escribeu o prólogo da segunda edición do noso libro, un libro maravilloso. Nos acordamos moito del, obviamente. Aquí temos outra canalización, neste caso van descubertas, pero ao final moitas veces tuveron que poñerse ou en trinchera ou cubertas polo tema da evaporación. Son canalizacións que moitas veces xa están en desuso porque agora se emprega o goteo ou técnicas máis sofisticadas de riego, pero aínda siguen en pé moitas veces en outros casos semiderruídas. Un caso que nós non estudiamos moito, este foi o único caso que estudiamos dentro do noso proxecto, pero que foi moi importante, son os casos nos que as construcións dos embalses implicaban a negación de pueblos existentes e ao movimento non voluntario, sino forzoso da población que a reubicaban nos novos pueblos de colonización. Isto foi o caso, estes casos foron os máis tristes dentro do programa de colonización, porque no resto dos pueblos os colonos se movían voluntariamente. Había un efecto chamada e moitas familias de campesinos que estaban pasando, en xeral, bastante necesidade despois da Guerra Civil, veían aí unha oportunidade de traballo, e, sobre todo, ademais, porque se favorecía as familias numerosas. Ao final, acababan todos traballando no campo. Había escolas nos pueblos, pero traballaban os nenos tamén. Pero os casos nos que os embalses anegaban os pueblos existentes sí que os obligaban a moverse, non les quedaba outra. E este foi o caso, por exemplo, do pueblo de Oliegos, en León. Aquí se ve, incluso, cando baixa o nivel da auga, agora seguramente se estará vendo bastante ben, restos dos muros das casas do antigo pueblo. E aquí vemos, por exemplo, que fixeron ao lado destes restos, se fixo un memorial
da xente orixinal de Oliegos, e este memorial se replicou a escala no pueblo Foncastín, que xa é un pueblo de colonización onde se reubicou a esta xente de Oliegos. Estes foron casos bastante tristes. Nós non os estudiamos moito, a verdade é que solamente temos este caso, pero houve moitísimos casos. Este caso é especialmente, ademais, significativo porque trasladaron a poboadores da montaña leonesa a Valladolid, prácticamente un secarral que se ve desde A6, e hasta hai pouco facían unha romería de volta para ver os poucos xa xente que quedaba viva para ver os seus ancestros no pueblo de León, non? Posteriormente, pois seguramente cando morran estes vellos, pois xa quedará pois definitivamente establecido, pero acerca desto un inciso tamén, porque son trayectorias algunhas veces que merecen casi máis novela que descripción. Nos falamos con Julio Llamazares, que nos escribiu un texto precioso para o noso libro e que ten unha novela moi bonita sobre este tema, que son diferentes formas de mirar el agua. E tamén un autor galego que leva xa 6 edicións ou 7, fala sobre este tema precisamente nos Colonos de Terra Chá, que é Brais Lamela, coa súa novela Ninguén Queda, co que tivemos ocasión de falar, un rapaz novo que traballa en Estados Unidos e que fixo unha novela realmente que está moi ben, aínda que, bueno, lle transmitimos algunha puntualización por algunha cousa, non? Merece moito a pena. Pero é unha novela fantástica e moi ben estruturada. E, bueno, outras imaxes que vos mostramos de toda a transformación da paisaxe, porque imaginarvos o que puido supoñer toda esta creación de novas tantas hectáreas de novo regadío foi como pintar a España de verde, non? En moitas zonas. O tema do algodón, por exemplo, cando nos contaban, por exemplo, en Esquivel, que Esquivel é dos pueblos que se fixeron nos primeiros anos 50, onde cando a situación económica en España era moito peor, e nos contaban como traballaba esa xente, non? Decía, traballamos como esclavos. E, de feito, cultivaban algodón. Entonces, ven a relación, non? Aí temos esa imaxe do algodón e a esclavitude, non? E nos chocou moitísimo ter esta imaxe en España, non? E o algodón se cultivaba, se sigue cultivando, pero nos contaron eso, que nos pueblos creados nas peores anos da autarquía, pois que traballaban como esclavos, tiñan capataces que eran moi duros con eles, logo a cousa se foi relaxando un pouco, pero as condicións eran bastante terribles, non? Os cultivos eran impostos polo Instituto, que a súa vez tiñan bastante relación co Consejo Superior de Investigaciones Científicas, que se formou tamén nos anos 40, moi vencellado ao Opus Dei. Entón, pois, estaba todo este tipo de estudios pois moi particularmente era rígido, non podían plantar o que quixeran e toda a súa produción tiñan que entregala ao Instituto, que funcionaba tamén como un pequeno economato, co cal pois se cerraba un pouco o círculo. Realmente habería que falar tamén do negocio que supuso a colonización ao franquismo, porque estas terras eran terras que se expropiaban, non eran as mellores terras non se expropiaban. Aos terratenentes estas terras pagábanllas bastante ben e despois, por proximidade, as súas terras mellores salían beneficiadas porque convertíanse en terras de regadío. Co cal, pois, o negocio estaba claramente establecido, non? A diferencia do que propoñía a República. Claro, ademais tiñan o acceso a man de obra cercana e moi barata, non? Entón, a colonización que fixo Franco, pois, é moi distinta á colonización que plantearía, pois, a República, non? Sí, aparte, dentro deste imaginario erróneo, no que os colonos se lles acusaba de que a vos regalaron, non? Vos deron unha casa e terras, non? E non foi así. Eles traballaron durante unha media de 40 anos, moi duramente, para que ao final lograr ser propietarios, non? Entón, nada máis lonxe dese concepto de que lles regalaron, non lles regalaron nada, en absoluto. Era un sistema un pouco perverso, porque non tiñan hasta, mellor, 30 anos, ningún documento que acreditase o seu vencellamento ca terra. É dicir, estaban ali, estaban
por suposto, regularmente establecidos, pero non podían litigar contra o Instituto, que funcionaba casi como un gran hermano, non? Entón, pois, ao non poder litigar, estaban cas mans atadas hasta que deran as súas cartas de propiedade, non? As escrituras, non? Estamos pasando unha serie de imaxes tamén que hai animais nas imaxes, porque os animais tamén tiveron un protagonismo especial, porque os colonos lles entregaban unha junta de vacas e animais para axudar na labor na terra, non? Despois, xa a finais dos anos 50, entrou o tractor, gracias en parte á axuda americana, non solamente, pero, bueno, a modernización no campo, e os animais comenzaron a ter un papel secundario, pero nos primeiros anos eran fundamentais. Aquí vemos tamén un cabalo con unha casa das aisladas que hai en Vegaviana, porque ao principio tamén se ensaiou este modelo de vivendas aisladas no terreno que non funcionou, excepto en Terrachá, como comentábamos antes. E o logotipo do INC, que parece unha marca taurina. Esperamos poder traernos en concreto esta alcantarilla na nosa expo do ICO, que xa vos contaremos logo, a ver se conseguimos levar, porque non digades que non a pasada, non? Este logotipo así é bastante contundente. Isto tamén explica que o Instituto interviña en todo, os proxectos dos enxeñeiros agrónomos, dos enxeñeiros hidráulicos, dos arquitectos, porque só falamos dos arquitectos, pero hai proxectos moi ben feitos por estes profesionais que son imprescindibles para entender o que é a colonización, para levar toda esa auga desde os embalses até as fontes, non? As fontes e os abrevadeiros tamén eran lugares diseñados polos arquitectos. Os arquitectos diseñaban todo dentro dos pueblos, non? Non se nos ocurre un proxecto máis completo para un arquitecto, non? Que ter un proxecto así, a verdade. Pero dentro de todas estas pezas que se diseñaban, equipamentos que tiñan os pueblos tiñan un programa similar, pero a formalización era moi diferente e, de feito, dende o Instituto se promovía esta experimentación formal no urbanismo e tamén na arquitectura, pero sí que o programa era similar en todos os pueblos. E, como comentaba, as fontes e os abrevadeiros eran lugares moi especiais dentro dos povos, especialmente as fontes, porque tardouse bastante na maioría dos pueblos en chegar a auga corrente nas vivendas, co cal pasaban moitos anos nos que os colonos, especialmente as colonas, tiñan que acudir ás fuentes para coller auga para as casas, pois para todo, non? E ali se encontraban. Entón, as fuentes eran lugares que propiciaban a creación da nova memoria colectiva, da nova comunidade, de toda esta xente que viña cada un dun sitio diferente, que non se coñecían entre sí, co cal é un elemento arquitectónico que ten esa significación como creadora da memoria colectiva. E algúns moi, ademais, formalmente bastante curiosos, non? Como esta fonte que en Entre Ríos, que é un pueblo diseñado por Alejandro da Sota. E a fonte, por suposto, tamén temos os planos que tamén esperamos poder expoñelos. Estas fontes de Vegaviana, diseñadas por José Luis Fernández del Amo. Esta está aquí en Terrachá, que, de feito, nos 3 centros cívicos da Terrachá a fontes son similares. Non o mencionamos, pero na colonización de Terrachá os tipos de vivendas se lle encargan a Alejandro de la Sota no ano 56, fixo 4 tipos de vivenda que se ensayaron, pero Santiago, non por mencionar a Santiago García Mesalles, que foi o que fixo Creo que temos fotos despois destas. Pero dentro xa da arquitectura, es que vedes esta imaxe que non sei que decir, porque a mí me recorda a fotografía dos anos 50 en Norteamérica, non? Por exemplo, non o digo porque a fixera eu a foto, quero decir o que reflexa. Me parece dunha modernidade, non? Esta foto a fixemos no 2016, é un cruce de calles en Algallarín, en Córdoba, que é un pueblo diseñado por Carlos Arniches, o coautor do hipódromo da Zarzuela, por exemplo, por sin ir máis longe, non? Carlos Arniches foi depurado despois da Guerra Civil, o seu socio Martín Domínguez tivo que exiliarse, exiliouse a Cuba,
e posteriormente tuvo un segundo exilio en Estados Unidos despois de que viñera Fidel, pero Arniches quedou absolutamente desposuído do seu título. O único que pudo facer no resto dos anos que lle quedaron foi a electrificación do Café Gijón en Madrid e o último estes dous povos de colonización, Algallarín e Gébora. Tamén hai que decir que o Instituto tamén favoreceu un pouco a integración de algúns arquitectos que viñan do antigo IRA, do Instituto para a Reforma Agraria da República, e mesmo de Arniches. É dicir, que había un pouco de respeto polos arquitectos, non? Sí, que foran do outro lado, que foran do lado contrario. Está unha rúa tamén en Gébora, tamén outro pueblo de Carlos Arniches, que ten unha planta espectacular, non? Esta ruptura tamén das perspectivas. E aquí temos o pobo de Setefilla visto desde lonxe. Os pueblos se proxectaban, ademais, como entidades finitas, non? Cos bordes moi delimitados, moi acabados, non? Moi compactos, non? E nalgún caso, como en Setefilla, ademais, temos a sorte de poder subirnos a un lugar un pouco elevado onde se pode ver ben. Este pueblo é un pueblo pequeno, feito por Fernando de Terán, que xunto con Fernández Alba son os dous arquitectos que quedan vivos do programa e que nos escribiron tamén sendos textos para o noso libro. Como decía Ana, os pueblos aparecen e nacen concluídos, cousa que tivo tamén moita influencia na dificultade para crecer que tiveran nalgúns casos, non? Donde pois o polideportivo, a piscina municipal ou algún elemento máis como algún pequeno galpón, pois fan que se destroce un pouco algúns pequenos pueblos, non? Aquí temos La Vereda, que é un exemplo que fala un pouco dos pueblos que non tiveran moito éxito. Ainda que estuvemos aí pouco, estaba mellorando. É un pueblo moi pequeno tamén. Do COVID mellorou. A cooperativa veuse abaixo e o pueblo realmente non estaba nas súas mellores condicións económicas, sobre todo, non? Llanos del Sotillo, un pueblo de José Antonio Corrales, un pueblo dun trazado moi radical que todavía tivemos a ocasión de ver os planos orixinais no arquivo de San Fernando de Henares do Ministerio de Agricultura. Era moito máis ambicioso en proxecto e o que se fixo, pois, sendo un pueblo bastante radical, como decía, non é realmente o que se proxectou, non? Os informes do Instituto, algúns son moi interesantes, están moi motivados, pero, claro, evidentemente, os arquitectos querían máis en algúns casos e noutros non lles permitiron. Tamén é unha forma moi curiosa que nos atopamos nunha rúa en Villafranco de Guadiana, que tamén é de Corrales. Son este tipo de detalles que te vas encontrando, non en todos os pueblos, obviamente, pero en algúns sí, que te enganchan fotográficamente. Son bastante sorprendentes e, sobre todo, se pensamos que isto se fixo no ano 56. Isto é unha rúa é unha rúa peonil onde vedes que non acceden os coches, nin os animais, nin os carros. Entón, pois, iso é un tema moi importante no diseño dos pueblos de colonización. Aquí temos a famosa torre del Priorato que tivo que refacer varias veces Fernández Alba porque non lle gustaba pois a igrexa de turno, non? Quedou un pouquiño así, non? O tema das iglesias. Aquí temos o conxunto parroquial de Entre Ríos, de Sota. Vemos aquí a influencia de algunhas arquitecturas como a de Asplund, non? Por exemplo, Entre Ríos e logo Esquivel, que o caso de Esquivel de Sota é moi bonito porque el, para inspirarse antes de diseñar Esquivel, estivo viaxando durante meses por Andalucía sin tomar ningunha foto nin ningún apunte para empaparse completamente da arquitectura vernacular andaluza e logo destilalo en clave, obviamente, moderna no diseño do pueblo. E, por exemplo, está cheo Esquivel deste tipo de detalles nas cornisas ou nos adornos das fachadas, das portas,
que ademais cada rúa ten as súas, non? Que el facía como era o tema este de sacalo dun sombreiro, El fixo tipos de ventana, tipo de fiestra, tipo de remate, fixo unha especie de catálogo e despois puso números e sacaba, como decía, la suerte del pajarito. Sacaba dun chapeu pois o número, entón compoñía o alzado da casa coa fiestra tipo A e o remate tipo 1. Ou así o conta, polo menos, na súa memoria. Ademais que, ao contrario, por exemplo, a vereda, non? Que comentaba Andrés antes, que evolucionou mal e está casi en semiabandono, Esquivel evolucionou moi ben, tamén sobre todo porque está a 14 kilómetros de Sevilla. Entón, está plenamente habitado, ten moitísimos nenos, moitas parexas novas e a verdade é que goza de moi boa salud. Aquí temos, por exemplo, o Concello de Realengo, en Alicante, de Fernández del Amo, tamén, outra vez, con ese logotipo que todavía se conserva en moitos pueblos. Bueno, este non é un concello propio, estas habitualmente nacían como pedanías de concellos máis grandes e, históricamente, despois os procesos posteriores fixeron que algún destes pueblos construísen o seu propio concello. Begaviana é un caso neste sentido, non? San Isidro, que en principio dependía do Concello de Albatera, pois é outro. E vemos os finais das rúas, non? Como rebataban xa co paisaxe circundante. Se intentaba esa ruptura, non? De perspectivas longas. E o tema dos materiais, non? Que se utilizaban os recursos locales, unha arquitectura de baixo custo. E cambia moito o aspecto cando pasamos de Extremadura e Andalucía, que son as rexións onde hai máis número, máis cantidad de pueblos de colonización, a cando te vas ao noreste de España, non? Aquí, por exemplo, na rexión de Huesca sabemos como cambia os materiais, non? E as cores. Os bosques. Os bosquetes perimetrais tamén, que se metían sempre para finalizar as vistas do interior do pueblo. Falause durante moito tempo de Camilo Site, os seus criterios urbanísticos un tanto historicistas algunhas veces, pero realmente os pueblos de colonización tamén depuraron un pouco algunhas destas cousas. Aquí temos comentar das vivendas de Terrachá. Estas son unhas vivendas, un tipo de vivenda diseñado por Alejandro de la Sota. Temos a vivenda á dereita, co porche hacia a zona de estabulación dos animais e alpendre, e os dous primeiros silos que son moi baixos, como vedes, porque aquí estuveron un pouco con ensayo e error. Realmente as parcelas dedicadas á produción de erva e de millo pois non daban a produción necesaria para ter, creo que eran 10 vacas, non? Me parece por explotación. Porque aquí en Terracha a colonización foi gandeira, non agricultora. Sí, non de carácter agrícola. Entón, foi a introducirse por primeira vez tamén a vaca frisona en estabulación intensiva. Entón, pois, estes silos manifestáronse como insuficientes para facer unha explotación rentable económicamente e ao final cambiáronse por outros que son estes, que son que son prácticamente os dobles ou triples, non? E o tema das vivendas son vivendas modernas, de feito teñen unha planta maravillosa, as plantas de Sota, pero non cuallaran moito na zona porque a calidade constructiva non era a mellor. Entón, pois, producíanse defectos constructivos moi grandes. E ao final optouse por unha casa, esta é a casa de Sota, optouse por unha casa máis compacta, máis convencional, máis vencellada a casa chairega, pero menos lucida, por así decirlo, non? Que son as de García Mesalles, que tamén cambiou pois eses 4 tipos de vivenda. Aquí temos outro tipo. Esta é a lechería de Gimenells, que foi un pueblo, fijadevos, no ano 43. Fixéronse tamén unha escola de capacitación agraria, onde se formaban tamén os capataces que despois estaban por toda España nos pueblos. E aquí está o tema do arte, non? Isto é unha dos escasos exemplos que atopamos nós, porque nós visitamos nada máis, cando foi recollido na primeira edición do libro, e na segunda tamén, tiveramos visitado 33
dos 300 pueblos. Ahora xa temos visitado cerca de 40 e algo. Pero nos que visitamos nós foi o único caso que atopamos de unha peza de arte fora das iglesias. E este era un burrito diseñado por Pablo Serrano para como xogo de nenos. Por isto é un xogo para nenos que se ve un poquinho no fondo tamén, que é un xogo moi bonito e moi Logo o tema ingenioso. dos campanarios, que era a peza visible desde lonxe. Hai exemplos extraordinarios, como por exemplo este campanario de Llanos de Sotillo, de Corrales. Algúns teñen unha plasticidade maravillosa, non? Como o Batán, o campanario del Batán. E é verdade que cando vas co coche por a zona de colonización os ves de lonxe. Podes decir, aí hai outro, porque sí se ve o campanario, é a pieza visible desde lonxe, que de feito isto era completamente intencionado, porque pretendía reflexar o gran poder que tiña a Iglesia entonces. A Iglesia é máis importante que o Concello, no caso dos pueblos de colonización. Podemos visitar tamén moitísimos interiores de campanarios. E logo está o tema da arte, incluída nos pueblos de colonización. Conta aquí a batalla de Millares. Na iglesia de Algallarín, que encargaron digamos que o altar a Manolo Millares, un artista represaliado que despois pudo empezar a traballar nesa época, pero de familia comunista, un artista canario moi importante, non? Seguro que vos sona. Entón, pois fixo o mural desta iglesia de Argallarín, pero o obispo, que foi Fray Albino, que era tamén canario, protestou e dixo que as imaxes dos apóstoles eran moi novas. Millares respondeu pintándolle barbas as imaxes, pero nin así o obispo pasou, non? Entón, pois, a xente dixo que se fixera unha especie de trasdosado para salvar o mural de Millares, pero o obispo dixo que se destruíse. E, ao final, pois, se fixo este mural máis convencional, pero a anécdota pois é significativa do poder da Iglesia desa época, non? É o caso tamén que atopamos. Normalmente a convivencia era moitísimo máis armónica e ao final se lles permitía aos artistas pois tamén certa liberdade. A maior parte das obras son figurativas, aínda que foran feitas por representantes de artistas que logo foron representantes da abstracción en España, non? Moitos deles pois os artistas del Grupo El Paso, por exemplo, pero en outros casos, como por exemplo pois os elementos litúrxicos ou as vidrieras, había máis liberdade, máis abstracción, non? Que vemos, por exemplo, a igrexa de San Isidro de Albatera Antón, ou, por exemplo, o Vía Crucis que víamos antes na foto de arquivo de Pablo Serrano en Villalba de Calatrava, que é unha pasada, non? A mí se conserva bastante ben. Aquí temos que decir tamén que a labor da figura de José Luis Fernández del Amo, que foi o primeiro director do Museo de Arte Contemporáneo, que se fixo en Madrid nos anos 50. 54, creo que foi. Sí, xa con... pois aglutinou un pouco a estes artistas que realmente estaban pasando moi mal nas súas carreiras e obtiveron os seus encargos en colonización que lle permitía polo menos pois ter unha vida e un cartiño que podía engañar, non? Moitas son obras moi interesantes, non? Hai obras abstractas, sobre todo nas vidreras, as vidreras onde máis se nota, e despois evidentemente pois nos retablos e todo eso pois tiñan que plegarse un pouco máis ao esquema máis figurativo, non? A nos o que máis nos gusta do tema de, bueno, además, mirade tamén como conviven, non? A abstracción con os elementos litúrxicos máis tradicionales que foron os que os colonos acabaron levando, non? Porque o que si nos contaban os colonos é que lles chocaba moito todas estas formas tan novas, tanto na arquitectura como nas iglesias e tamén no arte incluído nas iglesias, pero que para eles tamén foi unha forma de familiarizarse con estas novas formas, non? Co cal tamén se pode decir, aínda que con un pouco de temor a sonar un pouco condescendiente, que tiveron os pueblos de colonización tamén tiveron un papel doméstico, perdón, como se di, home? Docente. No, docente, no, didáctico. Didáctico. Madre mía,
perdón, didáctico. Bueno, para entender tamén este asunto, deberíamos de decir tamén que son iglesias, neste caso, preconciliares, anteriores ao Concilio Vaticano II, do ano 62. E a iglesia tradicional e tradicionalista española moitas veces protestaba por este tipo de intervencións que, ao final, curiosamente, foi sancionada polo Concilio Vaticano II, que introduciu a arte da súa época nas iglesias. Previamente xa se fixera nas iglesias destes pueblos. Ao final, os pueblos son centros no que confluen como moitas cousas moi interesantes. E por eso nos decidimos a continuar este traballo e a ser ambiciosos, a plantearnos a posibilidade de ser ambiciosos. O tema, por exemplo, dos agrarios, os cálices, moitas pezas estaban diseñadas tamén polo Instituto, no caso, sobre todo, dos cálices. Dos agrarios. Nalgúns casos nos agrarios, noutros casos os agrarios tamén foron diseñados por artistas relevantes que interviron en colonización, pero ao final estos povos acababan sendo centros de integración das artes, da arquitectura, da arte máis moderna e do urbanismo, non? E moitas veces tamén traballaban mulleres artistas, non só homes. De feito, estivemos aí pouco na casa de Jacqueline Canivet, que é a viúva de José Luis Sánchez, que tamén interviu e fixo o sagrario de Vegaviana, pero hai moitas mulleres como Deli Tejero, Teresa Eguíbar, que tamén interviron e que son tamén unha historia por contar. Hai un gran número de mulleres artistas que interviron en colonización, o cal para nós tamén é moi relevante. O tema dos cementerios é outra cousa ben curiosa, porque os pueblos se diseñaban sin cementerio, porque consideraban que os colonos iban a querer ir enterrarse ao seu pueblo de orixe, e non. Os colonos acabaron sentíndose de máis do pueblo de colonización que do seu pobo de orixe. O que lle fastidiaba era ser o primeiro. Ser o primeiro era o que lles daba rollo, lles daba yullo. ser o primeiro, pero logo, E aquí está o cementerio de Vegaviana e acabaron queréndose enterrar nos pueblos de colonización. Se sinten dos pueblos de colonización. Aquí está o cementerio de Arneiro. Aquí temos os 5 nichos que dotou o Instituto, e despois estes que xa son moito máis modernos, afortunadamente respetaron un pouquiño a conformación do cemiterio orixinal, siguen sendo pezas que están bastante ben integradas. Logo está o tema, un punto escabroso, e que ademais que convén plantexar aquí, o sei que hai supoño que un número bastante elevado de arquitectos na sala, non? Arquitectos e arquitectas, que é o tema da tensión entre a conservación e a modificación no patrimonio arquitectónico moderno, non? Que ese cabalo de batalla que está aí, non? Que costa meterlle man, non? Nos, aquí, temos este tipo de fotografías. Obviamente, os povos, na maior parte, están moi transformados. Nos casos máis afortunados, están transformados de forma epidérmica, como, por exemplo, aquí, e noutros casos máis graves hai alteracións volumétricas, non? Claro, como arquitectos nos doe, incluso nos casos máis epidérmicos, non? Pero, falando coa xente, de novo, entendes máis cousas, non? Por exemplo, entendes que os colonos acabaron sendo propietarios destas casas. E as casas eran todas iguais. Había a mellor tipoloxías, 2 ou 3 tipoloxías no pueblo, pero realmente as rúas estaban cheas de casas que eran iguais e acabaron querendo diferenciarse, non? Decir, esta é a miña, esta é a túa, non? Porque tamén, con gran esforzo, acabaron sendo propietarios, non? Entón, ti entendes esa pulsión de querer diferenciarse, e logo outra cousa que nos comentaban tamén era que as casas de colonos eran unhas casas moi grandes porque eran casas agrícolas. Entón, tiñan uns patios interiores enormes para guardar o gando e tamén para guardar o produto agrícola. Que pasa? En canto ao uso cambia, porque na maior parte destes pueblos a xente xa non se dedica á agricultura, ou se dedica, faino de outra maneira. Pois o que quixeron foi subdividir estas casas para que os fillos tiveran unha mini casa dentro da casa, porque para que se quedaran incluso a vivir con eles ou para cando viñan
nas vacacións, non? Por exemplo. Entón, pois, querían transformar tamén a distribución interior, non? E, nalgúns casos, como decíamos antes, os menos afortunados, pois, se fixeron algunhas variacións volumétricas. No caso, por exemplo, de Vegaviana, que é un caso paradigmático, porque levan moitos anos tratando de incoar o Vic e non o conseguiron por un tema con un alcalde que mal meteu, unha historia moi longa, non? Pero, sí, desgraciadamente, en Vegaviana, por exemplo, hai casos de transformacións volumétricas bastante terribles, non? Entón, aí está un tema que nos vimos e que é moi interesante plantealo, porque hasta que punto se lle permite aos colonos transformar esas arquitecturas, porque as cousas cambiaron, e hasta que punto debemos conservar eses pueblos, sobre todo eses que teñen tanto valor, conservar a súa esencia. De algún xeito é un problema que se establece tamén nos pueblos históricos, non só nos pueblos de colonización. O que pasa é que os pueblos de colonización naceron de golpe, desvirtuar algún aspecto dos seus volúmenes como Diana ou outras cousas como pavimentación ou algún tipo de elemento alleo á súa natureza, pois deixaos moi desvencellados moitas veces, non? Como o caso de algunha zona de Vegaviana que comentaba ahora Ana. E perden valor patrimonial. Nos, desde logo, cando falamos cos colonos e a través do noso libro, da peli que estamos rodando e da expo que vamos facer no Museo Ico, a nosa pretensión é axudar a toda esta serie de estudios que xa existen académicos a que a xente coñeza o valor que teñen estes pueblos aínda hoxe e, sobre todo, os propios colonos que o recoñezan tamén, que o saiban, porque eles están moi orgullosos. En esta serie, por exemplo, das fotografías que puxemos agora, estas non, esta, por exemplo, e creo que veñen despois algunha máis. Sí, estes memoriais que teñen, que hai moitísimos nos pueblos. Hai murales ou esculturas que celebran o mundo da colonización. Eles se sinten moi orgullosos de todo o traballo que fixeron e o celebran, e hai moitísimo recoñecemento nos pueblos, pero non todos saben o valor patrimonial que teñen estes pueblos. Entón, nós tamén pretendemos, con todas estas accións que estamos a facer, pois que incluso para eles mismos que se lles poda recoñecer ou axudar ao recoñecemento do valor que teñen os pueblos. E, aquí acabamos a presentación con imaxes dos protagonistas, que son os propios colonos. Por exemplo, nos gusta moitísimo esta foto do señor Medina en Esquivel, que durante anos el e súa muller fixeron esta maqueta inmensa que ocupa todo o garaxe, que é a súa interpretación do pueblo de Esquivel, que é unha interpretación completamente libre, pero é realmente entrañable estar ali. E falando con eles, como comentábamos, puidemos comprobar esta xenerosidade, este orgullo que senten do traballo que fixeron, esta comunidade que formaron como unha gran familia, que formaron todas estas familias que viñan de sitios tan diferentes, e lles estamos realmente agradecidos. E realmente creemos que nós todo o traballo que fixemos o dedicamos a eles. Aquí vemos o párroco de Esquivel. Os párrocos tiveron tamén un papel esencial nos pueblos, porque foron, en moitos casos, xente que axudaba moito a escolarización dos nenos, que actuaban como aglutinadores, que axudaban moito a xente. Houve casos de párrocos, en concreto de Entre Ríos, que foi un home moi querido. E aquí vemos os interiores das vivendas moi transformadas, como vedes, transformadísimas, por eso, porque son enormes e empezaron a partilas por dentro estes patios tan grandes. Noutros casos se conservan en estado original, ou casi, pero vemos ese caso. Vese un pouco o máis significativo de Vegaviana, que é a introducción da dehesa de Encinas e Alcornoques no interior do pueblo para configurar as plazas. É un tema absolutamente novedoso na súa época e que mesmo hoxe resulta moi singular. Facer partícipe ao pueblo de ese espacio tradicionalmente agrícola, como é a dehesa. Sí, unha pasada como se integra a flora persistente nos casos dos pueblos de Fernández del Amo. E outra cosa que nos gustou moitísimo foi ver
bueno, aparte do relevo xeneracional que afortunadamente teñen moitos destes pueblos, que pois, teñen un desarrollo similar a cualquier pueblo, sufren o tema da España vacía ou vaciada dunha forma similar, pero en moitos casos pois evolucionaron ben. Aquí vemos o capataz de Arneiro. E na nosa película documental que estamos rodando agora, que vai formar parte perdón, dos contidos da exposición que imos facer no ICO, se pode escoitar a xente. E o bonito de viaxar por toda España é a diversidade de acentos, non? Desde os colonos de Gimenells, os de Chancho Abarca en Zaragoza, pasando por os extremeños, por os andaluces ou os galegos, non? Os bares como centros fundamentales, obviamente. Centros neurálxicos dos pueblos, os bares. Obviamente, a cantina era o lugar de reunión por excelencia e aínda hoxe son os lugares máis importantes. Porque tamén había a sede do Frente de Juventudes, tamén estaba o cine, pero foron pechando porque evidentemente non teñen as infraestructuras necesarias, nin estes, nin outros pueblos. Aquí vemos a xente nova que vive e que pretende seguir vivendo para manter os pueblos. Este é o alcalde de Entre Ríos, por exemplo, que é un home novo. E, bueno, está como unha mirada un pouco esperanzadora ao futuro dos pueblos a través dos nenos, non? E como epígrafe final, e xa os deixamos coa curta, onde podedes escoitar os colonos falar, está o caso do agropontino italiano, que é o precedente máis directo, onde tamén estivemos unha semana e pico nesta rexión que está ao sur de Roma, e que os conte Andrés un pouco máis desto. Bueno, o agropontino é un territorio que está ao sur de Roma, a 100 kilómetros aproximadamente, que históricamente estivo sempre anegado por aguas que estaban sempre en moi mala situación. A palabra malaria é unha palabra de orixe italiano, desde o tempo dos Césares hasta os papas no barroco, pois estivo sempre a Via Apia pasaba por ali, pero rodeábase, non? Porque había moito problema de paludismo e estas enfermidades. Entón, pois, no século XVIII houve un intento de drenar esas aguas ao mar Tirreno, pero non fructificou por escasez económica. E Mussolini, cando chega ao poder, despois de dar o pequeno golpe a marcha sobre Roma, no ano 23, creo, pois toma personalmente isto como unha teima personal. De feito, salía do Palacio Venecia a traballar aquí descamisado e a traballar cos colonos, non? Estaba moi implicado. A colonización do agropontino, que é unha colonización moi especial, fíxose con 5 cidades, que é a característica singular, pero originariamente iba a ser unha colonización rural, que era o que pretendía o Partido Fascista. Aquí temos a arquitectura das casas, que paradóxicamente é unha arquitectura moito máis convencional que a arquitectura das vivendas españolas. Aquí operou a Ópera Nazionale dei Combattenti, que é a ONC, que son antigos fascistas, sobre todo xente que estivo eivada pola Primeira Guerra Mundial. Entón, aquí, quitando da ecuación as 5 vilas, que repito, conta Antonio Penacchi, un escritor de Latina, de unha destas vilas, conta no seu libro Terra de Nadie, pois toda esta epopeya. Escribiunos tamén un texto maravilloso para o libro, un texto enorme, no que fala, como falan os intelectuais italianos desa época, de urbanística e de literatura a partes iguais. E de sentido do humor. É un texto moi bonito. Pero o que iba, excluídas estas cidades, que son un pouco grandes, algunha ten casi 100.000 habitantes incluso hoxe, o resto da colonización é unha colonización tamén
que non está agrupada, como no caso de Terrachá, non hai centros agrupados, senón que as vivendas están desperdigadas polo territorio, os podere, e despois hai uns pequenos borgui, que serían os centros cívicos. Temos aí pois a similitude clara tamén ca Terrachá, na que tampouco falla a auga está presente, e non estamos falando dunha colonización que necesitase de aportes suplementarios. Aínda que na Terrachá tamén se ensaiou por primeira vez o riego por aspersión, tamén en España. Non? E se sabe que, ademais, os enxeneiros italianos e os españois estaban en contacto e os españois aprenderon desta experiencia e, ao principio, na colonización española se ensaiou este modelo disperso, de vivenda dispersa con centro dotacional, que non funcionou, excepto en Terrachá. Aquí tamén é interesante o que nos contaba Antonio Penaki digamos, diferenciación entre a arquitectura fascista e a arquitectura racionalista. A arquitectura racionalista, que é a de Terrañe e todos os arquitectos do réxime, pero é a arquitectura, digamos, culta do fascismo. A arquitectura fascista, que é a que figura ou está nas vilas pontinas, é unha arquitectura máis popular. Digamos que non está tan vinculada ao debate arquitectónico. É unha arquitectura máis denostada, pero é a arquitectura das vilas pontinas. Ben, pois finalmente, o que ocurriu con todo isto, e xa deixamos paso a esta curta que dura moi poquinho e os deixamos vivir, porque non sei que hora será, pero seguramente que vos nos queredes matar, sí, nos queredes matar, que son as 9:10. Finalmente tivemos a sorte de que, bueno, estivemos un par de anos viaxando por toda España, tiñamos mogollón de material fotográfico, non sabíamos que facer con el. A nosa ambición, obviamente, non chegaba máis alá de que facemos con isto, e no Congreso do Como Modo 18, pois tivemos a fortuna de coñecer o responsable do Ministerio de Agricultura de Publicaciones. E ensinamos unha maqueta que tiñamos, lle encantou, nos dixo, temos que ter isto no Ministerio, porque, como vichedes ao principio da presentación, o Ministerio de Agricultura ten un arquivo espectacular de todo o programa de colonización, pero non tiña fotos actuais. E aí xurdiu o libro. Tivemos moitísima sorte, foi un proceso, bueno, que tivo o seu traballo tamén, pero saiu no medio da pandemia, como non, xullo, xusto, e nos sentimos moi afortunados e moi agradecidos de poder recopilar xunto bueno, todas as nosas fotos van articuladas en torno a textos de personalidades ligadas de forma directa ou tangencial co tema de colonización, que son primeiras figuras e que nós non sabemos aínda como tivemos a sorte de que nos dixeran que sí. E o libro, bueno, funcionou bastante ben, tivo algún reconhecimento, como citaba Luís ao principio, para a nosa sorpresa, temos que recoñecelo, e tivemos tamén a fortuna de poder sacar o ano pasado a segunda edición. Temos algunhas copias aquí, por se alguén lle interesa. Están nas librerías tamén. E gracias ao recoñecemento que tivo o libro, tamén temos a inmensa fortuna de que a Fundación ICO nos chamara e nos pedira comisariar e diseñar esta gran exposición, que vai ser a primeira gran exposición que aglutine de forma global todas estas pezas das que os falamos, non? Tanto a parte de arquivo, material da época, de arquitectura, incluso atopamos uns documentos no Banco de España espectaculares, da arte, da imaxe, todo isto tamén con o noso traballo. E será inaugurada, estamos ahora mesmo a tope coa xestión, vai haber catálogo tamén, e vai inaugurarse o 7 de febreiro do ano que ven, esperamos que todos veñades. E sin máis, os vamos a poñer este trocito pequeno, que é unha curta que fixemos especificamente para a Xunta de Extremadura o ano pasado, cando estivemos vivindo en Vegaviana, que esperemos que os guste, e de verdad que moitísimas gracias por estar aí. Esperamos non ter sido demasiado pesados, porque nós estamos moi apasionados con isto, pero son a casi as 9 da noite, así que vos deixamos coa curtametraxe. Podedes comentar algo nun minuto sobre os espazos comunitarios, aparte das igrexas, escolas, centros de saúde, a Praza da Vila, un minuto sobre, porque é o que tenemos. Como decíamos antes,
Os povos tiñan un programa similar, non? E sí que tiñan que cumplir pois, a construción deste tipo de espacios comunitarios onde a praza principal, onde normalmente casi todos os povos, exceptuando, por exemplo, o caso máis paradigmático que é Esquivel, de Alejandro de la Sota, onde el invertiu completamente, digamos, o papel da plaza do pobo como tradicional, máis ou menos situada no centro do pobo, próxima á iglesia e o concello normalmente, pero sí, o máis clásico era encontrar pois neste tipo na praza principal pois a iglesia e o concello vinculados, non? No mesmo entorno público, co fogar sindical, vivendas de obreros normalmente cerca, vivenda as artesanías, a vivenda do médico. Era, digamos, o tipo máis habitual que nos encontramos, con excepcións tan interesantes como o caso de Esquivel, onde el botou, digamos, a plaza convírtese nun espacio completamente aberto, que esta fachada curva que víamos nalgúnas destas fotos que mostramos, non? Non sei se queres añadir. Sí, ademais o espacio público era un dos aspectos que máis se cuidaban no programa, que tiña pois moi reglado todo e especificado todo o que tiña que facer o proyectista, non? Había indicacións sobre plazas porticadas, pero despois os arquitectos pois fixeron as plazas en turbina, famosas de Fernández del Amo, donde pois se penetraba a plaza por sistemas que non eran os tradicionais de simetría, non? Entón, pois aí a Bazana, por exemplo, que falábamos de Alejandro de la Sota, que son 5 plazas concatenadas cun pequeno recorrido perimetral, pois tamén intentaba que fosen espacios onde os veciños se volcasen e fixesen a súa vida. E logo había como estas plazas intermedias que xa eran fora da plaza principal, máis lonxe dos equipamentos principales, que eran estes espacios de reunión, como, por exemplo, as plazas de Encinas, en Vegaviana, que son como estos outras plazas secundarias que organizan as supermanzanas de Vegaviana, que son lugares de reunión tamén pois planificados, non solamente con estas encinas, senón en torno ás fontes, por exemplo, e outros, por exemplo, estas plazas intermedias tamén que se ven en Esquivel, que moitas delas teñen estas fontes tan curiosas que son bancos ao mesmo tempo e que favorecen tamén a reunión entre os veciños e que, de feito, eles usaban activamente estes espacios moi cercanos ás vivendas, facían vida pública ali, se encontraban eles, e son espacios realmente interesantes dentro das trazas urbanas dos pueblos. Bueno, moitas grazas, Ana, Andrés. Seguimos no pincho no CEGAC. Todas as preguntas que teñades, pois, noutro ambiente. De acordo, gracias. Fenomenal, moitas gracias.